Os verbos son palabras que indican a acción ou estado dunha persoa, animal, planta ou cousa. As formas impersoais non indican nin xénero, nin número, nin persoa, nin modo. Estas son o infinitivo, o xerundio e o participio. Por exemplo, do infinitivo xogar, do xerundio xogando e do participio xogado. As formas persoais sí que indican número, persoa, tempo e modo. Estas fórmanse a partir dunha raíz e dunhas desinencias verbais. Sira, cal é a raíz e a desinencia do verbo decidimos? Pois primeiro habería que pasar decidimos ao infinitivo, que sería decidir, e quitarlle ir, polo que a raíz sería decir e a desinencia imos. Moi ben. E ti, atréveste, pensa na raíz e na desinencia do verbo camiñei. Os verbos regulares son os que manteñen a mesma raíz ou lexema durante todas as conxugacións e teñen a mesma desinencia que os verbos da primeira, segunda e terceira conxugación. Os verbos irregulares son aqueles que presentan variacións na raíz ou nas desinencias, por exemplo, o verbo fas. Os verbos varían en número e persoa. A persoa indica quen realiza a acción. A primeira persoa fai referencia á persoa que fala. A segunda, a persoa que escoita, e a terceira, a outra persoa diferente. O número indica cantas persoas realizan a acción. O singular refírese a unha soa persoa e o plural refírese a varias ou a un grupo de persoas. Mateo, en que número de persoa está o verbo bailamos? Bailamos é nós, así que está en primeira persoa do plural. Paulo, dime o número de persoa do verbo comeu. El ou ela comeu, así que é terceira persoa do singular. Moi ben. Agora tócache a ti. Pensa en que número de persoa está cantaredes. O tempo verbal indica cando se leva a cabo a acción. O pasado, a acción está antes do que se fala. No presente, a acción está sucedendo mentre se fala. E no futuro, a acción sucederá despois do que se fala. O modo informa sobre a actitude que ten o falante e pode estar en tres modos. Indicativo, que expresa feitos reais. Pode ser unha oración exclamativa ou interrogativa. En subxuntivo, expresa dúbidas, desexos ou probabilidades. En imperativo, expresa rogos, ordes ou instruccións. Indica o tempo e o modo do verbo desta oración. Vos ceastes onte na casa da vosa avoa? Eu creo que é pasado do indicativo. Moi ben. Indica o tempo e o modo do verbo nesta oración. Hoxe na neve hoxe. Eu creo que é presente do subxuntivo. Moi ben. Agora toca a vos. Pensa no modo do verbo nesta oración. Calade un pouco. Esperamos que vos gustara. Esperamos tamén que saibades un pouco máis sobre o verbo. Ata pronto!